Ola, que tal? Presentámonos, eu sou Sarai. Eu, Carmen. E xuntas formamos o equipo do proxecto Terra. No vídeo que ides ver a continuación, escoitaredes a voz de Carmen xunto cos meus debuxos, facendo unha explicación de os cuidados da planta dun tomate dende o momento en que collemos a semente ata que o conservamos. Esperemos que vos guste. Normalmente, se as cultivamos fora, plantamos as sementes entre marzo e abril. En primeiro lugar, temos que facer un semilleiro que consiste en plantar en terra ou maceta. Se é en terra, as sementes espallámolas e despois remexemos un pouquiño para que queden lixeramente tapadas. Unha forma diferente de facelo é plantándoas en bandexiñas destas de polispán, destas blancas, porque como eso dá calor, aguantan un pouquiño, bueno, funcionan un pouquiño mellor. As sementes se xerminan antes. Pois cando a planta xa conta con 3 ou 4 folliñas, está lista para trasplantar, pero temos que esperar o bo tempo, porque o bo tempo, se non hai bo tempo non hai nada. Antes de realizar o trasplante temos que arreglar a terra, temos que aireala, sachala, labrala, abonala e todo eso, hai que preparar a terra ben. Despois os tomates plántanse nun marco máis ou menos aproximadamente duns 40 ou 50 centímetros entre plantiñas. Se a planta crece moito, se se plantan en terra, por exemplo, e a planta crece moito, hai veces que suele torcerse, caer un pouquiño, entonces, cando se plantan en rego, é interesante doblalas un pouquiño, porque por onde as doblas deixas o trozo de tallo na terra, suelen botar máis raíces, entonces a planta ten máis onde alimentarse. E despois, pois hai que regala. Isto xa depende de cada persona. Hai moita xente que os regos os prefiere facer pola noite, outra xente pola mañán. Se as noites están quentes, mellor é facelo pola tarde, á última hora da tarde. E despois, os fillos que vai botando nas asilas de cada folla, esos fillos hai que eliminalos, porque se deixan ir todos os fillos, todos os chupóns que bota, tendremos moitísima rama, pero uns frutos moi pequeniños e que maduran máis tarde, A ver, é o que solía dicir o refrán, que moitos fillos fan un pai pobre, e no caso dos tomates é a mesma cousa. Se ten moitos fillos, os tomates non serán nunca grandes nin hermosos. E despois de podalos temos que sulfatalos tamén, e telos ben cuidados. Normalmente, en agricultura ecológica, está permitido o cobre e podes utilizar sulfato de cobre. O sulfato de cobre, se o tempo está bo, non fai falta, non fai falta sulfatalo con moita frecuencia, pero como este nublado ou haxa nieblas ou chuvia ou algo así, de 5 en 5 días, máis ou menos, porque senón as nieblas suelen levar os tomates, casi sempre. Eu tamén teño outro truco. A cousa consiste en 1 litro de leite, 4 litros de agua e unha cucharadiña de bicarbonato. Eso todo revolto e sulfátase. Sulfátase o tomate, os frutos e o tronco e todo, sulfátase todo ben. Despois,
Deso xa ven a colleita. Cando os tomates empezan a madurar, pois xa podemos comer tomates. E despois temos, cando tes moita cantidad e tes moi eso, eu suelo facer salsa de tomate, mermeladas, a veces confito algúns e tamén sobre todo se son cherry, confitos, gardos, outras veces fagos en paté, con orégano e albahaca. E, bueno, cada un ten as súas recetas.